O que queremos poñer primeiro é resaltar a precariedade laboral e, polo tanto, a perda de posto de traballo que está dando no sector industrial en Galicia, mas, por outro lado, as nosas industrias, moitas delas están pechando ou están en unha situación crítica. Falamos do caso da Alcoa, falamos do caso de toda a automoción, falamos do caso do sector eólico e, polo tanto, bueno, vemos que esta situación é complicada, vemos que os pasos que se están a dar na aposta por unha industrialización do propio país, onde a Xunta de Galicia ten todas as competencias, non se están exercendo. O único que se están facendo, como se fixo últimamente, pois foron dous plans directores, un para o plan para a automoción e outro para o tema do sector naval, e nós o que entendemos que iso non deixa de ser dar diñeiro público a cambio absolutamente de nada, non hai garantía de mantemento do emprego, non hai garantía de que as empresas non se deslocalicen, e por outro lado está todo o tema relacionado coa negociación colectiva. Este ano o convenio de Ourense da Siderometal é un dos convenios importantes por a nós, onde nós vamos a apostar por ese convenio, e nós tamén reivindicamos que a nivel galego tiña que haber un convenio do metal para todo Galicia onde se evitara a competencia desleal entre empresas de Coruña, Ferrol ou Pontevedra ou Ourense, lóxicamente tuviéramos todos as mesmas condicións de traballo, non?